A chuvia non foi quen de arredar os centos de persoas que o sábado pola tarde se sumaron á andaina solidaria contra o cancro celebrada en Ribeira. Os participantes tomaron a saída dende a praza do Concello cara ao Paseo do Touro para dirixirse posteriormente ata o Parque García Ballón, posto que a persistencia do mal tempo obrigou a acurtar o percorrido. A andaina finalizou no punto de partida, onde tivo lugar un emotivo acto coa intervención de varios pacientes de cancro que puxeron cara á enfermidade, compartindo a súa propia experiencia. Entre eles, Natalia Muñiz ou Suso Pérez, colaborador da asociación que recibiu un emotivo recoñecemento tras superar recentemente un cancro de mama. A organización estima que os fondos recadados entre as inscripcións e o dorsal cero ascenderon a preto de 7.500 euros. Pero as actividades do Outubro Rosa non rematan aquí. O mércores, Día Internacional do Cancro de Mama, haberá unha charla no Centro Cultural Lustres Rivas. A psicóloga Lucía Álvarez Santullano abordará a mellor forma para un paciente de cancro de comunicar aos familiares, especialmente aos fillos, o diagnóstico. Ademais, durante toda a xornada instalarase unha mesa informativa na Praza do Concello.